Nadal, amigos do Orfeón, Feliz Nadal. E o noso mellor xeito de decir Feliz Nadal é coa intervención que vades a contemplar a continuación e imos recibir xa o Orfeón Lucense, o coro da Catedral de Lugo, o Orfeón Lucense que dirixe Marcos Fernández Mosquera. Hai xa tempo, na Catedral, comezouse un ciclo titulado Via Pulcritudinis, que, a fin de contas, ven a decir algo así como Camiño da Fermosura. E entendemos que no Camiño da Fermosura as estacións máis importantes teñen que estar marcadas pola música. Por iso, e se dentro da música nun tempo como este, no Nadal, a música ten un papel preponderante e esencial, por iso quixemos que tamén, en esta ocasión, puidéramos ofrecer na Catedral de Lugo un concerto de cantos do Nadal. E traemos o mellor que temos, que todo o noso traballo de todo un ano, o conxunto das voces do Orfeón Lucense e unhas cantas individualidades que nos acompañan para non para destacar, senón para arroupar e facer ver o valor do conxunto do traballo de tanto tempo, de tanta xente para conseguir un fin como o que hoxe imos a contemplar. Individualidades que son, pois, os solistas Fernando Ares Otero, Silvia Nadela Villarino, Marcos Fernández Mosquera e Silvia López López. E acompáñanos un violinista que non vos engañe o aspecto físico. Ten 14 anos, ven de Bristol, as súas raíces son lucenses, naceu ano 99 en Compostela, é neto do escritor de Paradela Manolo Rodríguez López, é da casa, e xa nos acompañou Antonte na Iglesia da Nova nun concerto coa Banda Municipal de Lugo e deixounos a todos admirados. Pero quedamos admirados polo conxunto da música que, a fin de contas, o que pretendemos é dar unha mensaxe total coas individualidades, co colectivo. Para todos vos é esta canción de Nadal conxunta que vos vamos a ofrecer. Agradecemos, como sempre, a acollida da Catedral de Lugo, en este caso, pois, representada polo seu deán, Gonzalo Fraga, polo resto de membros do Cabildo e, en fin, entendemos que é o sitio perfecto para facer cantos do Nadal e ofrecelos un día como hoxe. Recibimos o noso director, Marcos Fernández Mosquera.
Belén, campanas de Belén, Belén, Belén,
Son esas las alhajas de quien nos quiso amar. Mirad aquel establo, mirad aquellas bajas. Son esas las alhajas de quien nos quiso amar. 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 Disculpamos a ausencia de Gonzalo Fraga, o deán da Catedral, que nos acompañou ao principio, pero que non podía estar durante todo o concerto. Para que teñamos unhas palabras no nome desta casa, desta santa casa, vai falar Mario Quecoengo da Catedral, pero tamén é vicario xeral da diócesis de Lugo. Bueno, pues moi brevemente, porque para que non aterezan de frío, que se empeza a facer frío, agradecerle ao Orfeón Lucense, nome de Xulio, presidente, tamén Carlos, os solistas, e a todos a súa presencia, a todos os Marcos, perdón. Quería falar unha presencia especial a Carlos. Porque de verdad que están rayando a excelencia. Foi un concerto preciosísimo e a nos gustaríanos
falo tamén no nome do Cabildo, a ver se o tempo nos podemos ter unha presencia máis intensa do Orfeón, ainda que sea por grupiños, nas misas de domingo, para que non faltara unhas voces tan agradables e a contribución á liturgia da catedral, a enriquecer a liturgia da catedral, polo menos todas as misas do domingo, das máis importantes, a partir das 11 hasta das 8 da tarde. Darles as gracias a todos. Aproveito tamén para invitalos á misa de gala, a misa de medianoite, que será ás 12, nesta Santa Iglesia Catedral, presidida polo Bispo, o 24 de Nadal. É un xeito de tamén facer familia ese día, nesa santa tradición que é a misa de gala. A todos, muchísimas gracias, a oración e da casa. Agradecemos este concerto e esperamos que continuemos tendo moitos máis nesta vía pulcritudines que comenzamos no eido da música, pero tamén do arte, da recuperación da catedral, etc. Muchísimas gracias. E agora sí que imos rematar, pero lóxicamente imos rematar con música. Esperamos que o pasarades ben. Eu, vendo as caras do Orfeón, sei que colectivamente disfrutamos moitísimo. A eso vimos, a disfrutar, a facer disfrutar e a facer sentir o que aquí se expresa. Gracias no nome de todos os do Orfeón, dentro do Orfeón, lóxicamente, xa está Carlos. Gracias no nome do Orfeón e este Adeste Fideles sona para decirvos non adeus, ata sempre. Yo lo digo por si, a ver, no, eso es vamos a tratar el pueblo, claro, lo digo por si no tenéis más de feliz y queréis.